Eu son rápido e son moi boa en todos os deportes. Nací en 1971 nunha cidade de Reino Unido chamada Wimbledon. Como a miña familia era bastante ricochina, non tiven que traballar, empecé a practicar algúns deportes. Con 11 anos participei no meu primeiro torneo de tenis. Gañei o concurso de damas de Wimbledon 5 veces, a primeira cando só tiña 5 anos. E tamén practiquei outros deportes como patinaxe artístico e alpinismo.